xa a palabra, a conferencia alrededor da configuración territorial da Galicia, en que, bueno, non necesitaría presentación ninguna porque este home xa ocupa un lugar meritorio na cultura galega contemporánea, particularmente desde a publicación xa polos anos 70 de un home de Vilameán, que para moitos de nós significou a primeira aproximación ao fenómeno da Revolución Irmandina, naqueles momentos bastante descoñecida ou descoidada historiográficamente. Posteriormente ten publicado outros romances históricos, estou pensando en Ouvear e Henares de Taxis, así mesmo outros traballos de investigación histórica, tanto da época medieval como dos séculos que hoxe nos ocupan aquí. Estou pensando en Egipto, a viaxe perdida de Seria, o comezo da nosa Idade Media, a Galicia que se emancipou de Roma, con que acabou no ano 2002 o segundo premio de Historia Medieval de Galicia convocado por editorial Tosos Soutos. Publicou tamén unha crónica de Horacio da Limia, etc. Ten moitísimos traballos que podes consultar en calquer capa de libro, aí figuran casi todos. Eu queria aproveitar tamén esta referencia editorial Tosos Soutos para lembrar o falecimento esta semana de outro importante muito da cultura galega como é Xosé Agrelo Herme, precisamente director desta editorial, e, bueno, para quen quero dedicar un grande póstumo aplauso deste auditor en reconhecimento do seu labor, particularmente da cooperación histórica. Para comenzar, e ainda que a miña intervención vai por outro camiño, quero, como suxerir agora, a cantos da figura de Prisciliano se siguen a ocupar, especialmente o meu amigo Padre Carballo, que está aquí presente, algo que, a non ser que estea equivocado, ven pasando inadvertido para case que todos eles. Refírome a un comentario efectuado no ano 414 polo historiador Paulo Orosio, que figura no capítulo 2 do seu Commonitorio. Nel, Orosio ocúpase dunha para nós descoñecida epístola priscilianista na que o fundador deste movimento demostra un tan notable coñecemento dun saber tan críptico naquel entón como é o da Cábala, que, aínda que non o mencione polo seu nome, nos pode orientar acerca de outro dos fundamentos da súa grande erudición. Isto se digo, non atopei reflexado en ningún estudio sobre Prisciliano, pero é exacto. Reflexa a Cábala no orden e con todos os condicionamentos que figuran nos libros da Cábala que se poden atopar en calquera xudería. Enfiando pois xa o motivo da miña participación, a endoxénese do noso país, comenzarei por decir que, ainda que non vamos a pararnos nos primeiros e non ben documentados grupos de depredadores e seminómadas humanos que inicialmente ocupaban o territorio que máis tarde se chamou Galicia, xa que é difícil que daquela época existise algún xeito de conexión étnico-social. A agricultura chegada alrededor un pouco antes do ano 4000 a.C., non contribuiu á sedimentación completa daquelas xentes, máis cadou coa aparición do fenómeno do megalitismo antigo. Esta ilustración é de Pereira Amenaut, e nela, en vermello, temos as zonas onde están os monumentos funerarios con funcións de organización espacial, machados de pedra, puntas de flecha, cerámicas de uso doméstico e doliños, adobios personais, que reflexan en dous lugares tan distantes como son a Galicia e a Bretaña, de comunidades relativamente sólidas e complexas con certa cohesión social relacionadas entre sí pola práctica do comercio a grande distancia. Hai 3 meses, un británico, Brian Sykes, acaba de publicar un estudio no que, despois de someter a probas de ADN de 10.000 persoas, sobre todo das illas británicas, chegou á conclusión que Irlanda e Gran Bretaña
foron poboadas a partir do noroeste da península ibérica por xentes emigradas de aquí. O único no que este home non nos parece demasiado acertado é decir que estas persoas que emigraron de Galicia no ano 5000 a.C. aproximadamente fosen celtas, porque os celtas aparecen na historia moito máis tarde. Casualmente, as ideas de Brian Sykes coinciden coas contidas no Leva a Regabale, o libro das invasións irlandés, que, ainda que escrito na Edade Media, recolle datos de todo este tempo. Os primeiros obxectos metálicos atopados no noso chan son tamén deste tempo. Machados, planos de cobre que imitaban os tradicionais de pedra polimentada, xunto co inicio da prolongada e sorprendente subcultura dos petroglifos, pois que seguía habendo comunicacións entre a xente que vivía aquí e os outros povos que vivían. Estaba relacionado cos petroglifos de Creta, de Creta. Eu son de Marín, así que coñezo ben o de Mogor. Ben, a nosa... O seguinte. Ben, estas son as zonas atlánticas máis ricas en metais. Este é un traballo elaborado por un catedrático de Oxford que se chama Barry Cunliffe. Realmente está todo o mundo de acordo coas súas conclusións, pero é importante que vos deades conta de que Galicia está nunha das zonas máis ricas de metales, igual que Bretaña e igual que Cornualla. Bueno, a nosa idade do bronce está formado, como sabedes, por estaño e cobre, empezou alrededor do ano 1800 a.C. e acabou alrededor dos 600 a.C. Foi un tempo tamén de relacións comerciais, segundo demostran os achados arqueolóxicos, comuns ás áreas atlánticas distantes entre sí, así como comportamentos similares nos enterramentos, o que permite intuir a posibilidade de que tamén se desen actitudes semellantes ou siquera aproximadas nos aspectos sociais e religiosos. En Galicia hai unha cousa de bastante releve que se deu nesta época. Na Estaca de Bares, un lugar non demasiado coñecido, que na punta da Estaca de Bares hai unha efigie que chaman da muller mariña, que se calcula que é do ano 2000 a.C., algo así, que ten aspecto dunha deusa grega, sinalando a terra incógnita, e ao lado hai un porto prehistórico inmenso construído con grandes collos que lle chaman o Coído de Bares. Isto desta época. As relacións marítimas de Galicia co Mediterráneo empezan a detectarse alrededor do ano 1000 a.C. Isto demóstrase por un barco esculpido nunha pedra en Santa María de Olla, a uns kilómetros de Bayona. 2 navíos. Hasta aí unha semana era un navío. Agora, con motivo das riadas, pois xa temos 2 navíos, porque unha das pedras que había ali quedou descoberto, e hai 2 navíos mediterráneos de alrededor do ano 1200, 1000 a.C. Nesta época, na que estamos vendo aquí, que é alrededor do ano 1200 e pique, produciuse entón un colapso da economía tradicional atlántica que viñábamos vendo ata ahora, de xeito que se dá paso a unha realidade máis illada e fragmentada. Os distintos focos atlánticos evoluirán dende entón de xeito independente,
quizáis a causa do fenómeno castrexo que acababa de xurdir. Isto que temos aquí son os núcleos independentes culturais que había no Atlántico. Como podedes ver, hai un no sur de Portugal, outro que abrangue Galicia, outro que abrangue Bretaña e os seus arredores, outro a zona de Cornualla e Gales, outro o leste, o sudeste de Inglaterra, e logo hai outros máis pequenos. Isto tamén é de Barry Cunliffe, da Universidade de Oxford. Ora ves. Ai, sí, está ben. Bueno, este tamén é de Barry Cunliffe. Estos son os castros de Galicia. O movimento dos castros xurdiu alrededor do ano 1000 a.C., aproximadamente. E realmente non se deu nada máis que na zona de Galicia, inda que cunha lixeira proxección polos territorios limítrofes. Segundo algúns estudiosos, desenvolveuse cun lento proceso sur-norte e costa interior. Unha cousa sorprendente, pero así é. Foi unha cultura caracterizada pola sedentarización e a utilización de emplazamentos habitacionais en altura dotados de murallas, terrapléns, parapetos ou foxos, reforzando as defensas naturais, con acceso por medio de rampas e escaleiras e unha rudimentaria urbanización. De algúns destes poboados sabemos que non contiñan vivendas, polo que cabe conxecturar que pudesen ser nada máis que lugares de refuxio. Nos que as había, estas consistían nun zócalo circular de pedra e o resto nun principio de materiais degradables, se ven que posteriormente foron totalmente de pedra. Esta xente utilizaba a cerámica decorada con motivos xeométricos. Os castrexos, os habitantes dos castros, conviviron cos poboados abertos anteriores. Deste tempo apareceron obxectos de ferro e aproveitamento de ferralla. Porén, esta cultura non foi monolítica e as pequenas diferencias que se observan no seu ámbito foron moi ben estudiadas por Calo Lourido e outros investigadores. Este é o mapa do comercio do estaño. O estaño, xa saberedes que era a materia máis importante da antigüedade. Ben, aquí están marcados en color sepia ou se o queredes azulino, as zonas máis ricas en estaño. Como podedes ver, en Galicia era unha delas. Tamén había un pouquiño de estaño en Asturias. Había tamén algo alrededor de Lisboa, aquí non o pon, pero había, e despois había en Cornualla. Ben, isto ven a conto do seguinte. Aquí podemos decir que vamos a entrar na historia. A historia é o coñecemento dos feitos ao que se chega xa a través de documentos escritos. Alrededor do ano 580 a.C., un grego que percorreu as costas atlánticas desde un lugar denominado Promontorio o Estrimnio, caracterizado por se adentrar profundamente no mar cara ao sur e estar situado nun área rica en estaño e chumbo, o que nos permite identificalo co cabo Fisterra, deixounos un imperecedoiro relato a través do cal somos sabedores de que a nosa fachada atlántica estaba entón habitada por xentes adicadas con afán ao comercio e que era visitada por comerciantes tartesios, cartasineses e fenicios. Segundo as palabras que nos deixou, a maior parte da actual Galicia estaba daquela habitada polos oestrinios, mentres que dende o sur da ría de Vigo, ata cando menos o río Texo, vivían os saefes, un nome que significa serpentes.
Gracias a él sabemos tamén que a parte meridional desta fachada atlántico peninsular, o sea, Portugal, antes de estar ocupada polos aefes ou serpentes, chamábase igual que a parte norte desta fachada, o sea, Oestrimnia, porque estaba tamén habitada polos oestrimios. Ben, aquí temos a fachada atlántica alrededor dos anos 1200 a 600 antes de Cristo. Aí temos en negro, en redondo, unha cuestión da que Galicia foi prácticamente tamén originaria, parte da cultura esta que falábamos antes, que son os machados de talón, que non só se utilizaban para intercambiar, sino que incluso para exportar. Ben, pois, se nos fixamos un pouco, esta é unha pequena reflexión na que podo estar equivocado, pero podémola facer. Galicia e Portugal cheos de machados de talón. A Hora Marítima, o documento que acabamos de ler, escrito por un grego que viaxou por aquí no ano 580 antes de Cristo, dinos que o norte estaba habitado polos oestrimios, había un cabo oestrimio, había unhas illas oestrimias e había un golfo oestrimio. E o sur, a partir da ría de Vigo, estaba habitado polos saefes ou serpentes. E este cabo aquí, o cabo da roca, chamábase Cabo Ofiusa ou Cabo das Serpentes. Ben, si este dato que nos dá este señor pois está bastante ben tomado, que é posible, non debe ser demasiado antigo, posto que hai constancia e se lembraba bastante del. Entón, temos que pensar que estes habitantes que estaban ao norte ou incluso os do norte, que foron os oestrimios, deberon de ser os responsables da aparición do mundo castrexo. É unha pequena reflexión. Deberon de ser, porque o mundo castrexo chegou do sur e camiñouse ao norte. É unha pequena reflexión que, ao mellor, estou equivocado, pero é unha das posibilidades que hai, porque senón non hai unha explicación plausible por de onde viu esa xente que creou o mundo castrexo, que logo foi inmediatamente galego. O relato de que falábamos antes, deste grego, ten ademais unha aportación realmente importante. Nos versos 195 e 196 aparece a primeira referencia escrita sobre os castros, xa que neles afirma que estes saefes de que falábamos antes vivían en arduos colis, é dicir, difíciles outeiros, onde están feitos os castros están feitos, moi poucos están feitos na chan, están feitos casi que todos no alto de outeiros ou de montes bastante difíciles. Os comentarios deste anónimo viaxeiro, máis tarde vertidos ao latín polo político romano Rufio Festo Avieno, baixo o nome de Hora Marítima, ofrécenos unha configuración do noroeste peninsular perfectamente axustada aos datos arqueolóxicos que do século VI e anteriores contamos, sendo un referendo do noso mundo castrexo. E aínda que se pretenda que respecto a este existe un exercicio de vaguidade que se tenta extrapolar a todo o ámbito galaico, os datos que coñecemos fan pensar xa na existencia entón no noso chan, quizáis por primeira vez, de algo ao que lle podemos aplicar sin demasiado temor a nos equivocar a denominación de pobo. Con posterioridade, ao tempo descrito neste viaxe, neste roteiro, logo pasado a un poema polo poeta romano,
a hora marítima, os datos que coñecemos e canto os autores mediterráneos os informaron permítenos conxecturar que aqueles aefes e aqueles oestrímnios dos que fala o viaxeiro grego, ou, se acaso, os seus equivalentes na fala nativa, porque unha das cousas curiosas é que este grego iba traducindo os nomes que atopaba ao grego. Entón atopámonos con unha cantidad de nomes gregos aí que realmente é imposible que existisen. Entón, saefes ou estrimios, saefes, como se chama, serpentes ou estrimios que poden estar relacionados coas ostras, pois son palabras que poden ser gregas. Ben, estes séculos máis tarde acabaron convertidos nos galaicos que axudaron a Aníbal no asedio de Sagunto no ano 219 e despois o acompañaron na súa épica marcha sobre Roma a través dos Alpes, nos galaicos que loitaron no exército de Viriato, anos 146 a 139, ou nos galaicos en parte vencidos por Decio Xunio Bruto, alrededor do 133 a.C., e Xulio César no 61 a.C. Os historiadores non están totalmente de acordo nas datas da incorporación do noso chan ao Imperio Romano, aínda que predomina a opinión de que debeu de producirse despois das campañas de Octavio Augusto contra cántabros, astures e galaicos, anos 29 a 19. Pouco despois deste feito, e sin que tampouco saibamos precisar con exactitude cando, o inicial territorio da Calaecia, denominación ao parecer imposta polo propio emperador Octavio Augusto, o territorio da etnia dos galaicos e os límites da cultura castrexa, foi dividido en dos conventos xurídicos. A aparición entón do nome da Calaecia débese a Vipsanio Agripa, que o fixo constar no seu famoso, aínda que perdido, Orbis Pictus. Vipsanio Agripa, morto no ano 12 a.C., era xenro de Augusto. Un convento xurídico, convén que o digamos, era unha circunscripción xudicial que na Calaecia foi aplicado ao territorio ocupado polos poboados castrexos ou afortalados anteriores á ocupación e que os romanos denominaron Castela. Trátase esta dunha organización propia e xenuína que diferenciou aos galaicos de todos os demais povos da península. Ben, esta é unha ilustración debida a Juan Santos Yaguas. Como podedes ver aí, nos límites prácticamente de Galicia actual, co norte de Portugal, hai uns lugares que se chaman Castela. Nada máis que aí. No resto do norte da península hai outros lugares que se chaman gens ou gens. Gens era unha especie de familia amplia. En Galicia, nada máis que hai un lugar que se coñece como gens. Pero está clarísimo que os Castela eran realmente de Galicia. Ben, estes castros ou Castela estaban dotados de territorio propio, aínda que non eran por completo independentes entre sí, posto que se agrupaban nun xeito de estructuras máis amplas que abranguían distinto populi ou civitates, que Jürgen Untermann considera como auténticos núcleos autóctonos con características propias á cabeza da cal se atopaba nunha das súas poboacións. Un xeito de organización política que ten o aspecto de pequenas unidades étnicas e se considera que se rexía con bastante autonomía, ata o punto que de perviviren mesmo ata despois da desaparición da administración romana. Inda que hai opinións
encontradas sobre isto. A maior parte dos investigadores consideran que isto aconteceu así. Un sino en forma de C invertida era utilizado polos habitantes destes castros ou castrela nas inscripcións en epigrafía para se referir sempre ao seu lugar de orixe. Fulanito de tal, do castro tal. Según opina unha boa parte dos analistas, estes conventos parece que non foron creacións arbitrarias dos romanos, senón que se baseaban nunha certa realidade indígena e desempeñaba un rol importantísimo en algo que para nós parece banal, pero naquel tempo non era, que era o mantemento do culto imperial. Do escuro e impreciso tempo da aparición destes conventos galaicos, contamos coa información contida no famoso edicto do emperador Augusto de febreiro do ano 15 a.C., recentemente atopado no Bierzo, segundo o cal ambos conventos, xunto co conventus asturicense, ou sea, o de Asturias, conformaron unha provincia de fugaz existencia que recibiu a denominación de Transduriana ou Transduránea, da que existen datos que permiten datala cando menos entre os anos 25 ou 15 ou, se acaso, do 22 ou 19, que foi bastante ben estudiada por Geza Alfoldi da Universidade de Heidelberg. Esta provincia abranguía as terras situadas ao norte do Río Douro e aproximadamente as do oeste do Esla, ata a Norega Astur, que estaba situada perto do Cabo de Peñas. López Barja insinúa que poderon ser gobernadores da mesma el Sestio Quirinal ou Acutius Feienanus Exilius Nerva. Esta provincia transduriana foi despois absorbida pola Hispania Citerior Tarraconensis, con moito a de maior extensión de todo o imperio, cuxa capital se atopaba na afastada Tarraco. Esta provincia estaba conformada por terras e etnias que ningunha relación tiñan entre sí. Isto de un filólogo, Francisco Villar, da Universidade de Salamanca, onde, recollendo toponimia prerromana, nos amostra tamén como unha chea de topónimos estaban situados nada máis que na Galicia e lixeramente ao sur do Río Douro. Ben, volvendo a esta provincia transduriana, o sorprendente foi que estes tres conventos da Transduriana seguiron a manter unha certa personalidade xurídica, xa que 20 anos despois constátase a existencia aínda dun legati Augusti Iuridici per Asturiam et Galeciam, dos que coñecemos o nome de varios. O primeiro deles, Caio Caetronio Micio, que residiu en Astúrica Augusta, Astorga, no período do 25 ao 33 despois de Cristo. Este foi un cargo que en algún momento, alrededor do ano 73, tamén depois de Cristo, foi desempeñado nada menos que polo famoso naturalista Caio Plinio II, un dos homes máis sabios da antigua Roma. Baixo a jurisdicción destes legados existía tamén un procurator Asturiae et Galeciae, con residencia na mesma Astúrica ou en Legio, con funcións estritamente económicas e sociais. O primeiro que foi Quinto Octavio Segista, que desempeñou o seu cargo nun período tan cedo xa como dos anos 12 ao 2 a.C., o que nos permite intuir que esta procuradoría tivo que ser creada alrededor da primeira destas datas, momento aproximado no que se debeu de producir o trasvase da Transduriana a xurisdicción de Tarraco. A última.
fixe un chisquito. Ben, alrededor do ano 69-96 aparece na epigrafía, nos documentos, un prefectus Galeci, distinto do de Asturias, o que parece mostrar un cambio do rango administrativo tanto para Astures como para galaicos. Isto que teño aquí é unha reconstrucción do que os documentos de finais do século IV, aproximadamente de cando morreu Cristiliano, estaba dividida a diócesis das Hispanias, estaba dividida en provincias. Eran estas 7 provincias: Galaecia, Tarraconensis, Cartaginiensis, Baleares, Bética, Lusitania e Inguitana. Inda que sorprenda, o norte de Marrocos era unha provincia das Hispanias. Ese estaba así de ben organizado. Ben, pois, a partir do ano 214 xurdiu unha nova provincia, Hispania Nova Citerior Antoniniana, escindida da Aragonense, da que o primeiro legado de Augusto e propretor coñecido foi o cónsul Caius Julius Cerealis. E por iso ignoramos con seguridade, aínda a pesar dos estudios do xa citado Quefa Alfoldi, se nela foron incluídos a Galaecia e as Asturias. Tal provincia desaparecería axiña, 20 e tantos ou 30 anos máis tarde. O feito de que por este tempo se documente a existencia dun tal Rutilio Prudente, legatus Augusti pro pretores provincia Hispaniae Citeriores et Galecie, ou seja, que Galicia estaba sumada independentemente na súa denominación da Hispania Citerior. Dignidade na que xa non se menciona Asturias fai pensar na existencia nese momento dunha posible e escasamente documentada provincia conformada principalmente polos 2 conventos galaicos e quizáis tamén polo asturicense. Unha sustancial modificación, como dixemos, do rango destes territorios respecto a Roma, independentemente do tempo de vida que este novedoso distrito poidese ter e da súa posible inclusión ou non nesa Hispania Nova Citerior Antoniniana. Inmediatamente despois xa, no ano aproximadamente 284, Diocleciano, na súa decisiva reestructuración administrativa do imperio, organizou definitivamente, independentemente e con todas as da lei, a provincia que denominou Galaecia, coa súa cabeza en Brácara. Creo que mirades ben, Lucus, Ligancia, Liga Flavia, que era aproximadamente padrón, Tude, que era Tui, Portus Cale, que era o Porto, a Coeconia, que era Chaves. Muita xente chamalle a Idacio de Chaves, pero en realidade Idacio era Idacio de Aque Chaves, Aque Flaves. E Braga está sinalada, o que pasa que as letras están fora. Ben, ahora vamos a discutir como era esta provincia. Cada unha das provincias tiña ao seu fronte un gobernador, en teoría as ordes do vicarius hispaniarum, ou sea, vicario das Hispanias. Se ven que na praxe recibía estas directamente xa do emperador ben do prefectus pretorio das Galias. Diocleciano tamén puxo a fronte de cada provincia a un dux con funcións de comandante militar. Existían provincias de 2 rangos, sendo o máis elevado o de consulares, que era o que ostentaban a Galaecia, a Lusitania e a Bética. As outras 4 da península eran praesides.
O gobernador da Galicia, o mesmo que os vicarios, gozaba do privilexio de levar 5 fases presidindo as súas comitivas, da exención de impostos, da nona ou gratuidade de víveres e da esportulai ou certas galeras. A Galicia, o mesmo que as demais provincias do Imperio, rexíase por un estatuto, a lex provinciae, e o seu territorio, ou axer provinciae, considerábase propiedade do pobo romano, aínda que un tercio do mesmo pertencese ao fisco. Os impostos aos que tiña que facer fronte cantos cidadáns residían na Galicia era o vectigal en especie e o tributum ou estipendium que se pagaba en efectivo. Dos gobernadores que houbo na Galicia nada máis que coñecemos o nome de 3, non sendo ningún deles nativo. Nela residiu tamén o prefectus legiones que comandaba el Legio VII Gémina a postar en 5 lugares do territorio dentro do ano 64, se ven que radicada no que hoxe chamamos León. Reclutadas na Galicia foron a cohorte Asturum e Gallicorum, a corte Bracarorum, a corte Lucensium, a corte Lemavi, ou sea, de Lemos, e as salas 1 e 2 Figurorum e outras. Mas en todo este período continuaron vivas as institucións prerrománs a que antes aludimos, as que se sumaron as aportadas polos conquistadores coa aparición dalgúns municipios e urbes e a delimitación dos territorios entre estas. Apareceron tamén os vicus, con certas obras de urbanismo e construcción públicas, espectáculos e mesmo a presencia de autoridades como o do Vico Magistre. Da extensión da provincia da Galicia, xurdida a partir deste ano 284, tan só contamos coa indicación escrita de que 100 anos máis tarde contaba, ademais de cos 2 conventos galaicos, tamén co dos Astures, así como co territorio dos cántabros ata as inmediacións de Numancia. Creo que sería ben desde aí. Onde está Numancia? Ao final da Tarraconense. A Galicia chegaba a cerca dos cántabros que estaban ali. A cidade de Llullóbriga correspóndese coa actual Reinosa, e anteriormente chamouse Brigantia, igual que Coruña. Toda esa zona era da Galicia. Según os documentos, claro, non estou inventando nada. De todo isto cabe tirar que o conventus de Clunia, hoxe Coruña del Conde, temos aí tamén Clunia, que debía estar ao sur de Palencia, Coruña del Conde, en Palencia, ou polo menos unha parte do mismo, debía formar tamén parte da Galicia. Cara ao cambio do século IV para o V, un documento importante, a Notitia Dignitatum, inclúe na Galicia, inmediatamente posterior á morte de Cristiano, a un tribuno da cohorte celtíbera de Brigantia, agora Llullóbriga, Reinosa. Case ao mesmo tempo, o historiador Paulo Orosio afirmaba: os cántabros e os astures son unha parte da provincia da Galicia, e engadía a Numancia da Hispania interior está situada non lonxe dos Baceos e dos Cántabros, no extremo da Galicia, e foi a última cidade dos celtíberos. A maior abondamento, unha carta do ano 463 de Ascanio e dos bispos da Tarraconense, o Papa Hilario, queixándose da conduta de Silvano, bispo de Calagurris. Podedes axudar este homem? Non. Querín que quería subir. Queixándose da conduta de Silvano, bispo de Calagurris, aporta outro dato de interese, ao indicar que esta cidade, a actual Calagorra, na Rioja, atopábase na parte extrema da Tarraconense, ou seja, que depois dela tiña que comenzar outra provincia. Datos que, xunto coa afirmación de Próspero Tirón de Aquitania,
que unhas décadas despois da morte de Dom que nos estamos a estudiar, dixo Pistilianus, episcope ex Galicia, Pistiliano, bispo procedente da Galicia, parecen suficientes para considerar que naquele momento esta podía abranger xa os 4 conventos, bracarense, lucense, asturicense e cluniense. Pouco despois, no ano 411, os suevos, acaudillados por Hermerico, completaban o seu impresionante percorrido dende Austria ou Chequia e instalábanse na parte occidental da Galicia, mentres que o resto da mesma ficaba nas mans dos vándalos. 9 anos máis tarde, reseitados estes cara ao sur, os suevos quedáronse con toda a provincia. Sen embargo, temos que ter en conta que tanto segundo Idacio como Isidoro houve partes do interior da Galicia que permaneceron no poder nada máis que dos galaicos, que retiñan nos seus lugares mellor certificados. Isto podes interpretar, ben, como dixo a mañán un dos compañeros que falou aquí, de que os ricos tiñan exércitos privados e que retiñan os castros, ou ben, como entendo eu, que estas unidades étnicas que eran as civitas e os castela eran prácticamente independentes, como insinúa o propio Idacio. E superon manter intactas as súas organizacións ao longo do imperio, organizar a súa autodefensa e manter a súa independencia ata o momento, xa inmediato, no que chegaron a pactar cos suevos. Unha das grandes obras de Hermerico foi, inda que era bárbaro, según Idacio, inda que era bárbaro, resolveu todo mediante pactos. Unha vez que chegou a Galicia non se dedicou a pelear con ninguén, sino simplemente a chegar a acordos con todo o mundo e folle bastante ben. A arqueoloxía demostra, ao mesmo tempo, que a ocupación sueva non produciu ningunha alteración traumática no xeito de vida do país, o que permite pensar que contra o que en algún momento se chegou a dicir esta foi pacífica. Os xermanos dedicáronse de inmediato á agricultura, convertendo as espadas en arados, segundo afirma bíblicamente Paulo Orosio. Por outra banda, os gobernantes suevos non amostraron predilección por ningunha das religións que se practicaban no país, sino que as respetaron a todas, ata o punto de que os prelados católicos non tiveron ningunha clase de impedimentos para entrar e sair do mesmo, incluso nos tempos no que os novos dirixentes non practicaban esta religión. E creo que xa falei bastante.